Bueno, moi bo día e moitas gracias a todas, a todos por achegarvos hoxe aquí diante do Pazo de San Xerome para este acto de recoñecemento desde a Universidade de Santiago no 25N para todas as víctimas da violencia de xénero e da violencia vicaria. Un acto que é unha segunda etapa dun acto institucional que tuvo lugar tamén ás 12 no noso campus de Lugo. Este é o noso acto institucional no campus de Santiago e unímonos desta forma como comunidade que somos, comunidade universitaria, precisamente recoñecemento a todas estas víctimas da violencia de xénero. Vamos a facer un acto moi sinxelo. Nuns minutos voulle ceder a palabra a delegada do reitor para a Igualdade, Sonia Rodríguez, que vai a ler o manifesto da rede de oficinas de igualdade de excelencia das universidades pola excelencia universitaria e despois quen vai a ter a palabra vai ser un estudante de doutoramento da Facultade de Filosofía, Cruz Fernández, que hoxe nos acompaña para ler e recordar como homenaxe os nomes de todas as persoas, mulleres, nenas, nenos que foron víctimas durante este ano da violencia de xénero e da violencia vicaria. É un acto sinxelo porque un día como hoxe sobran as palabras ou as grandes palabras, pero sí é moi importante mostrarnos aquí como comunidade, como decía antes, coa presencia tamén de autoridades non académicas a quen lles agradecemos enormemente, a alcaldesa, concelleiras, concelleiros, mostrarnos como comunidade, decía, porque como comunidade que somos de persoas sentimos profundamente esas víctimas de violencia de xénero. Como institución pública que somos, queremos tamén reivindicar e pedir unha vez máis ás institucións o apoio para acabar con esta lacra social e como universidade que somos, queremos poñernos tamén a disposición da sociedade a través da nosa docencia e da nosa investigación para contribuir a ese cambio que faga dunha vez que acabemos coa violencia de xénero. Ojalá non teñamos que celebrar moitos máis días 25N e reunirnos aquí para recordar a esas víctimas. E agora, sen máis, cédolle a palabra a Sonia Rodríguez que vai a ler ese manifesto deste ano. Sonia. Moitas gracias, vicerreitora. O 25 de novembro, hoxe, comemórase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Unha data de denuncia, reflexión e compromiso fronte a unha das máis graves vulneracións dos dereitos humanos. A pesar dos avances legislativos e sociais alcanzados, millóns de mulleres en España, do mesmo xeito que na resto do mundo, continúan sufrindo violencias de xénero nas súas diversas manifestacións. Segundo a macroenquisa de violencia contra a muller 2019, un 11% das mulleres residentes en España, máis de 2 millóns, sufriu violencia física por parte dunha parella ou exparella, e un 40,4%, máis de 8 millóns, foi víctima de acoso sexual ao longo da súa vida. Estas cifras evidencian a magnitude e a persistencia dunha realidade estructural que interpela ao conxunto da sociedade e que require unha resposta firme, coordinada e sostida no tempo, con base científica e con criterios técnicos e persoal experto. Neste contexto, preocupa especialmente a crecente visibilidade de sectores sociais que cuestionan os avances a prol da igualdade e a difusión de discursos negacionistas promovidos por algúns sectores políticos que cuestionan a existencia mesma da violencia de xénero. Segundo o informe Mocidade en España 2024, obsérvase un preocupante descenso no apoio ao feminismo e á igualdade de xénero entre a poboación nova, a que se sitúa entre os 15 e os 29 anos. A percepción da violencia de xénero como un dos problemas sociais máis relevantes tamén experimentou un descenso significativo entre a mocidade. Este retroceso evidencia o impacto dos discursos negacionistas carente de todo rigor científico. Por conseguinte, resulta imperativo fortalecer a educación na igualdade de xénero, a non discriminación en todas as súas formas, os dereitos humanos e o pensamento crítico, e impulsar a transferencia dos contidos das investigacións académicas rigorosas, realizadas con perspectiva de xénero
na nosa universidade. Resulta necesario, así mesmo, avanzar na integración da perspectiva interseccional, a cal, segundo a normativa universitaria vixente, é esencial, xunto ao enfoque de xénero, para construir unha sociedade e, polo tanto, unha comunidade universitaria verdadeiramente igualitaria, inclusiva, diversa, segura e coidadosa con todas as persoas. Esta aproximación permite recoñecer a diversidade de experiencias e actuar contra as violencias e discriminacións interrelacionadas que sufren as mulleres pola súa cor de pel, relixión, procedencia, orientación sexual, identidade ou expresión de xénero, idade, clase, discapacidade ou outras condicións ou características persoais. Compre, pois, contar con datos precisos sobre as formas específicas de violencia que sofren as mulleres con discapacidade, as mulleres racializadas, trans, lésbicas ou bisexuais, para elaborar políticas interseccionais asustadas á realidade de todas as mulleres. Nese contexto, as unidades de igualdade tamén vemos con preocupación como as violencias dixitais se expandiron e normalizaron entre a mocidade universitaria. Estamos ante un momento de transformación social moi profunda, cunha irrupción e mal uso da tecnoloxía nalgúns casos, que fixo aflorar as mesmas violencias sistémicas existentes na sociedade, pero desde hai un tempo dentro do mundo dixital. O anonimato e a falta de desconexión temporal, as violencias poden producirse ao longo das 24 horas do día, repetidamente, provocan unha violencia extrema cara ás persoas que sofren este tipo de agresións sexistas. Este ano, en que conmemoramos o 30º aniversario da Plataforma de Beijing, un fito fundamental para o feminismo na loita polos dereitos das mulleres e nenas, a exigencia de igualdade de xénero e o equilibrio das estruturas de poder mundialmente, as unidades de igualdade de Ruigeu consolídanse como estruturas básicas da Lei Orgánica do Sistema Universitario. O seu labor é esencial para a sensibilización, prevención, formación e incorporación transversal da igualdade no desenvolvemento das políticas universitarias. Precisamente por isto, consideramos absolutamente inadmisible que a día de hoxe aínda existan unidades de igualdade que non reciben os fondos do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, transferidos ás comunidades autónomas. Non se pode permitir que a resposta institucional ante unha vulneración tan grave dos dereitos humanos se vexa paralizada ou minguada polo negacionismo político. Fronte á violencia, ningún paso atrás. Moitas gracias. Ten agora a palabra Cruz, que ademais nos vai a explicar previamente a lectura de onde xurde esa iniciativa de ler os nomes das víctimas. Bueno, hola. Ante todo, gracias ao Rectorado, á Oficina de Igualdade, por darme a oportunidade de estar aquí para compartir con vos unha actividade que levamos facendo son uns anos na Facultade de Filosofía. Conto un pouco en que consiste esa actividade. Nós temos na entrada da facultade un atril con un listado onde imos anotando as mulleres que son vítimas de violencia machista. Collemos e tamén anotamos os menores vítimas de violencia vicaria. Para facer o listado, acudimos a diferentes páxinas, noticias de prensa, pero sobre todo nos centramos naquelas vítimas que o Ministerio reconoce como tales. O cal, como xa sabedes, hasta fai pouco incluía un requisito e era que houbera unha relación de parella ou afectiva entre o agresor e a víctima, por lo menos se non actual, sino pasado. Isto agora cambiou, agora o Ministerio recolle tamén todo tipo de feminicidios, é dicir, todas aquelas mulleres que foron asesinadas por solo o feito de ser mulleres. Pero mantén un doble listado, sigue mantendo as mulleres asesinadas por parellas e exparellas e outros feminicidios. Nós estamos mantendo o listado con mulleres asesinadas por parellas e exparellas, en principio non o cambiamos. Con todo iso, estamos tendo unha media de 40-50 mulleres cada ano
que se di pronto, pero que é unha barbaridade. O digo porque nós levámoslo facendo desde 2017, 16, 17. Seguimos cursos académicos, non cursos anuais, cambiámoslo cada mes de outubro, e sabemos o que significa, ¿no? Cada mes ir engadindo unha media de 4, 5, 6 mulleres. Bueno, simplemente comentar que para actualizar o listado nos reunimos os primeiros mércores de cada mes na entrada da facultade, facemos un acto pequeno, moi íntimo, a veces facemos un minuto de silencio, outras veces leemos os nomes das últimas mulleres asasinadas e dos menores, outras veces simplemente estamos xuntos recordando as víctimas, nada máis. Antes de pasar a ler, simplemente decir que esta iniciativa surdiu en filosofía, que está vinculada á Comisión de Xénero, pero que como Comisión de Xénero está ligada a un equipo de canal, pero que foi pasando ao largo dos anos por diferentes equipos de canales. Foron cambiando os decanos e cambiando a comisión, pero a actividade seguiu manténdose e espero que siga así. Nada máis, surdiu en filosofía, podería ter surdido en calquer sitio, pero bueno, é filosofía, pensamento, compromiso, acción e, polo tanto, feminismo. Entón, paso, sin máis, a dar lectura ás 38 mulleres que por ahora reconoceu o Ministerio este ano como asesinadas pola violencia machista e tamén os 3 menores que temos este ano. Nos poñemos o nome, o lugar e a data. Cos menores poñemos o nome, o lugar, a data e a idade, que nos parece un factor relevante. Empezamos cas mulleres. Carilenia, asasinado 31 de xaneiro en Asturias. Catalina, asasinado 3 de febreiro en Málaga. Doren, o 4 de marzo en Jaén. Eva, o 6 de marzo en Girona. Andrea, o 16 de marzo en Burgos. Joana, o 19 de marzo, en Mallorca. Diana, o 31 de marzo, Las Palmas. Josefa, 6 de abril, Ourense. Marta, asesinada o 18 de abril en Tarragona. Rocío, 24 de abril, Huelva. Miriam, o 25 de abril, A Rioja. María, 27 de maio, Cáceres. Marisol, 29 de maio, en Pontevedra. Pilar, o 3 de xuño, en Málaga. Maricia, o 15 de xuño, en A Coruña. Zunilda, asesinada o 15 de xuño tamén, en Málaga. Marisa, o 24 de xuño, en Madrid. Alejandra, 25 de xuño, Valencia. Susana, 25 de xuño, Asturias. Rami Virginia, 25 de xuño, Guadalajara. Carmen, 25 de xuño, Las Palmas. Josefina, 27 de xuño, Almería. Dolores, asesinada o 2 de xullo en Asturias. Ilan, asesinado o 26 de xullo en Badajoz. Rosalía, 27 de agosto en Granada. Mercedes, 7 de setembro en Sevilla. Ginesa, 16 de setembro, Murcia. Cacerín, 28 de setembro, Sevilla. Eva, 3 de outubro, Málaga. Verónica, 14 de outubro, Badajoz. Joana, 17 de outubro, Guipúzcoa. Marta, o 20 de outubro, en Madrid. Cristina, o 25 de outubro, en Alicante. Ainhoa, asesinado o 26 de outubro en Murcia. Zara, asesinada o 3 de novembro en Huelva. Eugenia, o 4 de novembro en Zaragoza. Silvia,
o 14 de novembro en Barcelona. E Pilar, o 15 de novembro en Madrid. E este ano temos 3 menores, hasta agora. Está Nadia, 5 anos, asesinada o 3 de abril en Murcia. Yasmín, 13 anos, asesinada o 30 de maio en Bilbao. E Samuel, 2 anos, asesinado o 25 de xullo en Valencia. Pois damos por rematado este acto que non o recordo que deixan esas víctimas en todas e todos nós. Moitas gracias a todas e a todos por acompañarnos. Gracias.